A la entrada de León hay una hermosa laguna donde se bañan las guapas porque feas no hay ninguna. Ola, bo día, instrumento número 39, 22 de abril. Pois aquí estamos con este instrumento tan popular e tan coñecido. Esta é a chamada guitarra española ou clásica e é un instrumento normal dos últimos que adquirimos un pouco para tocar aquí entre todos. E como vedes, pois ten 6 cordas, a caixa de resonancia, o mástil, o canavilleiro, en fin. De aquí surden outro tipoloxía de guitarras, flamenca, acústica, guitarra eléctrica, en fin. Pero esta é a guitarra clásica ou española que se estudia nos conservatorios, digamos así. Eu só sei acompañar, non sei máis, e estaba cantando unha canción que me enseñou unha compañeira no instituto que era de León, por eso fala deso. E nada máis, un instrumento, sabedes unha cousa, que na música galega a guitarra ocupa o segundo posto en instrumentos máis empregados despois da gaita, nas súas variantes, claro, acústica, eléctrica e demais. Moi ben, pois que teñades un bo día e falta un día menos e remato como empecéi con esta canción de León. Resalada, dímelo de Saladina, donde tienes el amor. Se fue a Cuba y no volvió. Y a tu madre le voy a decir que no sabes leer ni tampoco escribir, ni sumar ni restar con los dedos, ni multiplicar